bos días. Ou boas tardes, porque para nós tamén é tarde hoxe cando empezamos este vídeo. Vedes que aquí aínda quedan as consecuencias destes programas fora que estamos facendo. E hoxe imos estrear un espazo novo no programa que está preparando Alba. E como este vídeo subiremos cara ao final do programa, podemos contalo. Bueno, podemos subilo antes e non amosar a pista. Vale, ela está escribindo aquí un cartel. Non amoses a cámara. Vale. E contanos para que este cartel. A partir de hoxe imos poñer tamén unha pista para as persoas que falamos do concurso, falamos do concurso. Para as persoas que nos vexan no streaming. Entonces así tedes tamén pois unha motivación para vernos. Claro. E tamén un premio pois que nos vede sempre. Entonces estamos vos preparando unha pista con un folio onde está escrita a pista. Para que teñades vantaxe. Moi ben, bueno, pois xa sabedes, a partir de hoxe no concurso pistas que damos pola radio, pero hai unha pista extra que sairá polo streaming, nada máis para a xente do streaming. Aquí ven a das broncas. Que non, pobriña, non me botar bronca. A das preguntas, a preguntona. Donde está a entrevista de Emilio Rodríguez Sánchez? Ah, moi boa pregunta esta. Imolo buscar, que non lle aparece algo do guión. Algo máis? Sí, a play... Sí, tamén, boa pregunta tamén. Agora nos poñemos con iso. Estamos... Ah, non é, non é foto, é un vídeo, pero... Pero, sí, pero podes... Alba. Estamos co campo dominicano, Alba. Casi o completo, salimos todos. Sí. No. No. A ver, é que estábamos a ver, aquí facendo cálculos. A ver, pegaditos, pegaditos. Estamos facendo cálculos, porque mira, o estudio é pequeno, que xa sabemos, podedes pasar, eh? Sí. Sí, non sabía eu que eran tan caladiños os do campo dominicano. Somos máis ruidosos en el escenario. Sí, sí. Pero mira, vai haber tres sitios, eso des catro. Podemos traer unha silla máis e así está des os catro. Claro. Sí, porque eu pensei que era des máis, pero por un solo que non quede fora. Ah, sí. Vale. Bueno, queredes mandarles un saúdo aos ointes da tarde? Claro que sí, a todo o oyente, un besito bien grande. De parte del combo dominicano, ya te sabes que disfrutando por aquí por Galicia con nuestro público. Un besito para todos. Un trozo de canción, algo. Una canción, esta noche voy al perreo. Venga. Esta noche voy al perreo, voy al meneo. Y esta vaina es pa' bailar pa' gozar, esta vaina es pa' bailar pa' tripear. Ya tú sabes, el combo dominicano, un besito para todos. Gracias. Eso. Momentazo. Momento oficial. Momento oficial de la entrega. Desde mi corazón para ti. Alba, con un beso, con un beso. Beso, que se besen. Vémonos na Costa da Morte, ¿verdad? Claro. Pois xa vistes que éxito ha visitado como dominicano, non marchamos... Comendo ricos aquí, sí. Me quedo. Quedamos comendo ricos, non quedamos coas mans baleiras porque nos agasallaron o disco. Eles tampouco marcharon coas mans baleiras. Bueno, antes de que se enfade Alba conmigo... Vale, vale. Moi boa fin de semana. Ata o luns. Bueno, chao. María Moar, chao, eh? Chao. Que baila salsa, por cierto, María. Con combo dominicano.